Rosalina, moitas grazas por todos estes anos dedicados á docencia, pero sobre todo, grazas pola túa implicación en toda a comunidade educativa. Botarémoste moitísimo de menos. Moita sorte nesta nova etapa. Miles de apertas de todo o Parga Pondal. Con moitísimas alegrías. Unha vez escoitei a un compañeiro que dixo: eu non veño aquí facer amigos, eu veño traballar. Pois non, eu non. Eu aquí fixe moitos amigos, moitas amigas, e estou agradecidísima a todos vos polo que sodes, polo que facedes, e tedes toda a miña admiración e o meu respeto. Non teño máis que boas palabras, e sí que vos botarei de menos, pero non tanto porque penso vir por aquí facer sempre estaredes aquí, o Parga está aquí conmigo. E sempre estar aquí, para min é o meu instituto, e vos desexo, pois neste momento, moitísima saúde e moitísima sorte. Que sigades así con vosso traballo e tedes a miña admiración e todo o meu respeto. Moitísimas gracias. É unha oferta moi grande para todos, de todas. Moitísimas gracias.